Ben, moi bons días, damos comezo a esta sesión. E o primeiro punto é a aprobación das actas das sesións do 4 do 6, do 28 do 6 e o 28 do 6 hai dúas preguntas. Para estructural e outra de reconstrucción. Hai algún comentario con respecto a estas actas? Vale, desde logo novidade. O punto 2 é o expediente de relación de contra decretos das fronteiras que teñen todos os coñecementos deles e que estamos a poder. Non sei se hai algún comentario para algún decreto, se non tiramos a pareja. Pasamos ao punto 3. Expediente do posto adicional para o gasto corrente de investimentos sostibles na maior chega a protección do posto adicional corresponde a este exercicio. Segunda fase nesta segunda vez. Claro, porque segunda fase ya vivimos cambiando la obra de complementar de las veces. Ten a palabra secretaria. Se procede a meter en gasto corriente 389.350,29 euros. No se realiza ningún investimento y va a gasto corriente. Ben, non sei hai algún comentario para usted. Non. Ben, pasamos a esta votación. Votos a favor? No, Sí. Non, tiene un comentario. vale, pois vamos a ver. Efectivamente, hai unha nova chega da Diputación da Coruña e o Concello de Pino corresponde 389.520 euros. Nós, como xa temos manifestado en sesións anteriores, criticamos que esta nova chega de para investimento que vai todo para gasto corrente. Non parece normal, porque xa se destinara a primeira unha cantidad importante no primeiro post, o post principal, unha cantidad importante, e agora se destinan casi 400.000 euros anuales. Entonces, claro que criticamos que esta chica vaya a gasto corrente. Ya temos manifestado os motivos, porque pensamos, xa sabemos, seguramente non responde a lei ou que a normativa lhe permite, efectivamente que permite, as bases do curso permiten, non estamos de acordo con estas bases. A culpa non é só túa, a culpa tamén é da Diputación da Coruña, para permitir que este dinero realmente debería ir para obras e proxectos se poida meter para pagar facturas e facturas de todo. Bueno, eu tamén, como se cometeu en outras sección, onde estarían aquí, neste caso, o porto, que chega da situación, o gasto corrente non quere decir que non se vayan a facer investimentos en obras ou outros similares. Por qué? Porque o facemos, e xo comentei que outra vez, liberamos cartos dos fondos propios nosos para executar obras e estes pasan a gasto corrente, non temos que esperar nin os plazos de execución da Deputación, non temos que esperar nin as aprobacións dos planes de Deputación, nin moito máis. É dicir, que exeguirse moito máis facendo as obras, neste caso, con fondos propios. E outros concellos, que ao mellor, evidentemente, teñen un problema de facturas pendentes, pois tamén dan a oportunidade de con estes cartos pagan facturas. Entón, é unha masa xa que se crea na Deputación fai 8 anos e, de momento, ningún concello da provincia manifestou nada que se cambiara este tipo de bases, neste caso, que é aprobado en plena Deputación, porque, igual, se digo, hai concellos que teñen problemas de tesorería e con estes cartos pagan facturas. E hai outros que, como o caso nos, liberamos cartos dos que ten o Concello de fondos propios para executar facturas e con estes cartos pagan as facturas. Ao final, os cartos sigan investindo no que se investiría en este ordenamento. Sometemos a votación este punto. Votos a favor? Vale. Votos en contra? Vota en contra o Partido Socialista e a favor o Popular, máis o Bloque Nacionalista. Moi ben, pasamos ao punto 4, que é expediente perseguindo o orzamento e a conta do ano do Natal, do ano 22. Foi a Comisión de Contas, está todo subido o expediente completo subido na gestión para consultar e mirar e as veces se temos unha pregunta, polo menos no relativo a contas, eu estou aquí, senón Ben, non vou preguntar, non respecto a Comisión de Contas, se tocamos na Comisión de Contas, agora va. Votos a favor?
Bueno, mire, no, con respecto ao tema da Comisión de Contas, vamos a repetir o mismo que dixemos na Comisión de Contas. Non compartimos a súa maneira de xestionar e de executar o orzamento. De feito, están facendo continuamente, se presenta un orzamento, pero depois van a verificar o decreto cada dos voltas. Iso non é culpa da persona de Contas, non, esa maneira de xestionar, non estou culpando a ningún gobierno. A maneira de xestionar que ten o equipo do goberno. Neste punto vamos a facer. Moi ben, outros a favor da conta, en contra, de abstencións. Abstencións, moi ben. Pasamos ao punto 5, que é expediente máximo de ordenanza fiscal do novo da taxa de suministro de auga. Bueno, esta xa estou máis veces puro tema de sempre, que neste caso a compañía encargada ou empresa do servicio de auga. Reclama, bueno, o IPC que corresponde, este ano, que pasando as tarifas, bueno, a subida é moi pouco, pero reclama, temos o dereito, as tarifas este ano pasan a de uso doméstico, a suba que fai é o 0, aproximadamente, é o 0,12, é no da conexión, é no consumo, hasta os 15 metros cúbicos, que é a tarifa mínima que hai de uso doméstico, sube un 0,011. É dicir, son sentidos, pero son moitos céntimos, en moitos usuarios. Alguna empresa supónse. 0,12 tamén chega. Non, 0,12. 0,12. Non, 0,12 céntimos. 0,12 céntimos. Como decir, céntimos. Iso é nas contas cometidas. É na tarifa mínima, sobe 0,011 céntimos. 0,011. Máis ou menos, quase un 0,12 ou 0,13, bueno, máis ou menos, esa é a tarifa. É dicir que a sube pouco, pero, bueno, pertenece a moitos usuarios, pois, ao mellor, significa ao final 200 ou 300 euros cada mes cada 3 meses a compañía. A compañía cada 3 meses que ganan paso aos recibos. Bueno, entonces, as mulleres que reclaman, teñen o seu dereito e non se ten que ofrecer para rogar o tema das ordenanzas. Hai algún comentario respecto disso? Bueno, eu sempre todas as veces que escollo. A miña pregunta, porque eu preguntamos máis veces, que xestión se fixo por parte do goberno municipal para intentar que esta concesionaria de Aqua non ou se sentara a negociar, porque, bueno, ano pasado tamén se aplicou unha subida similar, se non foi máis alta. Non sei, non recordo canto se cerrou o IPC no 2021, canto cerrou, pero claro, en 2 anos acumulamos unha subida, se non pasa do 7% ou cerca do 8%. Entón, non se trata de decir, non, é que suba a tarifa un 0,12 céntimos, non. Trata-se do incremento que leva a tarifa durante os últimos anos. Entón, vamos a ver. A mellora do servicio, mellorouse. Fixo algunha obra que a concesionaria, digamos, que tal. Eso pasa moitas veces porque se dan contratos por un largo período, como se dou este, porque este era un contrato por 20 ou 25 anos, e claro, non sei, non conozco naquela non estaba nesta corporación, non conozco o marxen de maniobra que ten o Concello neste asunto, pero sí que se debería intentar, e xa o manifestamos máis veces por parte do noso grupo, intentar porque xa temos carga fiscal bastante, as familias poden que agora nos suban incluso o recibo da auga. Entón, nos estamos en contra desta actividade e xa que vostede, que ben que resume, de que ten as cargas planeadas e moi saneadas, e tampouco non pasa nada se esa subida ten que acometer por un exercicio ou por 2 exercicios hasta que non se renova o contrato ou con fondos municipais. Bueno, vamos a ver. Isto pertenece por lei, evidentemente, a calquera empresa que teña un servicio, corresponde a suba do IPC, por regulación de precios que ten cada ano exercicio. É tamén un ano que deixou, que o recorte que deixou o IPC, tamén baixaron as tarifas. Sí. Baixaron as tarifas, tamén pouco baixaron. De haber 5 ou 6 anos que baixou o IPC. Non ten a que ver que, de momento, a nese non sei. Non se trouxo a modificar. Sí. Non, baixou o IPC. Este ano sube igual que o ano pasado. Porque sube o IPC non é culpa das empresas. Eles reclaman que teñen o dereito. Entón,
Que é o 3%, claro que é o 3% do IPC, pero o que leva á práctica é o que se incrementa no recibo o coste. Se é o 3 ou 4 ou 5, a xente non ven, é realmente os centros que vais coñer máis cada 3 meses. Estou dicindo que no recibo de ata 15 metros cúbicos vai se coñer o usuario 0,011 non vai pagar a maiores. É dicir, 11 céntimos vai pagar a maiores con respecto que viña pagando agora. Entón, iso, porque falamos 7%, claro, 7%, se nos 2 anos foi 7%, non foi o ano pasado, non foi o 4% do IPC, pero bueno, debe ser 2,5%, por aí, entre o ano pasado. Entón, quero dicir que, claro, se decimos así, un 7%, non. O cero sobre o recibo se está enganchado a rede municipal, o que lle vai subir no próximo exercicio o recibo, de cada 3 meses son 0,011, eso que lle vai subir. Vai subir un 3,3%. Pero un cartos que te vais al cable, no, se vai fazer un gancho, vais de 12 céntimos máis o bolsillo. E non isto vais seguir facer o carro. Mismo paga para subir a 1,50, un amigo que paga 11. No, pero por exemplo non vale, que subir son diferentes. A suma. Bueno, mire, se por digo, a empresa corresponde por lei e nós no IPC non regulamos a 3 ou 4, que iso non regulamos en outra parte. Así que sometemos esta votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Moi ben. Pasamos ao seguinte punto, que é o expediente de modificación en relación ao posto de traballo do Concello que na próxima repetitiva. Na nova reforma que se fixo da lei laboral, agora quer dizer que a temporalidade desapareceu no tipo de contrato. Bueno, entonces, estes contratos que facían de 3 meses, 6 meses, 9 meses, pois non se pode fazer, non pode fazer. Incluso, vai haber un problema incluso con estes planes de empleo que se acreditan todos os anos, tamén se vai por seguinte ano, porque a dirección é nin a administración de formación de empleo. Entonces, igual que xunta así, vai haber problemas para contratar esta xente desde que nos dan os 6 meses do plan de empleo. Pero, bueno, a ver se buscan unha forma xurídica legal para poder contratar. Pero, bueno, os outros que se facían estes temporales, pois agora non se poden. Entón, bueno, visto que o empleo de tratorista aquí ten traballo todo o ano, os 12 meses do ano, e ainda casi non chega, de feito temos que reforzar con empresas externas, pois acordouse neste caso sacar e crear a plaza esta de tratorista forestal e outros traballos que sean do ámbito, que non vai ser solamente a plaza completamente destinada a andar co trator, fazer máis traballos que sean estean recollidos neste caso na RPT. Por que se saca tamén? Sácase porque, como podemos ver incluso aquí, amortizouse tamén a plaza de arquitecto que estaba, neste caso, o arquitecto que estaba hasta fai medio 2 anos, pois presentou a renuncia, porque, bueno, se foi a praza, neste caso, en outro concello, que renunciou a daqui. Entón, bueno, a verdade é que case co que había no orzamento con referente á praza de arquitecto, case dá para contratar dous tratoristas, crear a plaza para 2 tratoristas. Entón, bueno, pois, para, pois, digo, como a temporada agora non se poden facer por contratos temporales, pois foi a maneira de crear, neste caso, pois unha plaza fixa para o trator desbrozadora e para outros traballos similares que sean máis ou menos dese ano. Non ten nada que decir. Vostedes... Bueno, E a plaza do arquitecto que era para o técnico? Non, o técnico que está agora se puso a plaza sempre multiplicouse a plaza hospitalaria, se plaza agora é que a plaza de técnico agora neste caso cae de arquitecto técnico, en cambio que estaba aí era de arquitecto, pero en cambio estaba no presupuesto máis ou menos entre os 6 ou 3 horas. 70 ou... A non sei as subidas, 70 calculei, pero 70 ou 80, 70. 70.000. Estaba cada ano aí no presupuesto, pois. Si, son 70.000 euros entre salarios e eso social. Entón, bueno, pois unha vez que sacou a plaza en outro concello,
pois renunciar aquí, bueno, claro, incluso, pois, está mellor decididos, porque é unha decisión deles que non quer renunciar, non, temos que manter aí todos os anos ese cargo no ordenamento, é como se dentro de 10 ou 12 anos se quere incorporar esta plaza e renunciar a salirse de que está, pois podería facer. Bueno, a verdade é que a mesma explicacións que dan vostede, a mí non sei que Non lle gusta, non é que me guste, non lle convence. que sorte ten de quen as crea. Que sorte ten, porque me resulta curioso, moi curioso, de verdade, o arquitecto que estaba aquí na plaza pide unha excedencia por opinión dos decretos, onde deberon de conceder só por 6 meses, entonces, o 20 de setembro, cando recordo, comunica, porque totalmente con os decretos, que renuncia a plaza. Que renuncia a plaza ao arquitecto, porque xa ten unha plaza fixa no outro concello, non significa que na RPT do Concello Pino haxa que amortizar esa plaza. Non significa, é máis. Resulta un pouco incongruente que cando usted ten un compromiso de modificar o plan xeral da ordenación municipal, se prescinda dunha plaza de arquitecto. Sí que é verdade que temos unha plaza de arquitecto técnico, pero que o arquitecto técnico está para unha función executiva, non das obras, execución de obras, e o arquitecto está para facer informes e cando imos, ou se pretende facer unha modificación do plan xeral, vamos ter que tirar de moitos informes, o que está pasando vostede que os informes se pagan na empresa terceira cando podíamos ter un funcionario como estivemos aquí durante máis de 20 anos. Despois, fala vostede da plaza tractorista, non nos parece ben que a plaza tractorista se orixinou cando se fixo a modificación o RPT. Estaba moi ben a RPT, pero que para aquelas plazas, para brigadas de obras e servicios, non entraba ninguna plaza. É necesario ter aquí unha brigada de obras e servicios non 6 meses. Grazas á subvención que dá a Diputación ou que poida dar outra entidade. Todo o ano, porque se hai unha urxencia, pois ter esa xente para esas obras menores e para reparar o que faga falta de urxencia que sempre fai falta no Concello. Ter personal de obras e servicios básicos a disposición. Non sei, lamentamos que unha vez que se convoca ou que vai na RPT, na tractorista, non vai ninguna para o tema de personal de servicios básicos, non? E despois, o que lle decía, a amortización da plaza do arquitecto non veña por aí porque iso, que lle compre un mensaje, pois me parece moi ben, pero que o técnico decidira, porque xa ten outra plaza, ou a persona que a ocupaba decidira renunciar a ela, non significa que o Concello de Pino teña que amortizar a plaza. Non queira dar vostedes ese mensaje porque non é así. Pero, como lle gustou a miña mensaje, vou dar outro. Mire, en 18 anos que votou aquí o técnico municipal, na vida fixo un informe seguido vostede, máis que informar a licencias que entraban pola porta. Cando había que fazer informe de outra índole, sempre o encargamos as empresas externas ou as empresas que teñen contratos de ingeniería e urbanismo con este Concello. Nunca fixo ningún informe que fora máis de dar unha licencia ou de alguna incidencia de índole urbanístico no Concello. Pero nunca fixo parte de vostede, o Guardia do Estado. Nunca. Non o fixo ou non fixo? Non o fixo. Non o fixo. Usted, Bueno, como alcalde, é o responsable de pero non fixo primeiro que non estaba ele decía que non estaba na súa competencia. Bueno, pois, por iso que cargar o informe de fora, en todas as outras empresas externas, máis que informar, que decir, as simples licencias urbanísticas ou, xa digo, outro tipo de incidencias que pode haber de denuncias ou outro tema deses. Pero nunca fixo, igual que usted nos refere, nunca fixo licencias a ese tipo de incidencias. O tema que di dos traballadores, pois tamén se pensou, pois xe dixo no que llevamos, que seguro que esos traballadores que dá a Diputación, a Xunta sí que dá un ou dos que dá a Xunta, sí que se van poder contratar, porque a Xunta é como ente, como entidade, neste caso de formación de emprego. Pero a Diputación non está reconocido como ese ente. E ao mellor, pois tamén hai que fazer este mesmo sistema, ou incluso os que contratan con fondos propios do Concello cada ano. Igual hai que ir, pois, efectivamente, na RPT, pois, meter esas 2 ou 3 plazas que fijas cada ano. Porque, a ver como queda neste caso,
cando saia na próxima contratación, como queda o tema da Diputación, a ver que tipo de informe xurídico fan de unha parte e outra para que a Diputación poda contratar esa xente que dá os 6 meses, porque a xente, se abre ese melón para a Diputación, tamén a van abrir os concellos. Vai ser o mesmo sistema. En todos os concellos van poder contratar eses 6 meses ou 9 meses, ou que acorde neste caso, cada equipo do goberno contratar. Pero, a ver, primeiro, que paso dan é que, como viste no santo ese, neste caso, do plan de emprego da Diputación, para que se poida contratar no próximo exercicio, que será a partir do mes de febreiro ou de marzo, cando saia. Entón, vamos estar un pouco á espera, porque se repete, pois que sabe comigo, que se pode modificar en calquer momento do ano. Non fai falta que seja o 1 de setembro nem o 1 de marzo, en calquer momento se pode ver. Xa sei que se pode, Bueno, xa sei que se pode modificar, e bueno, allí para que se quede claro e ten pues, bueno, esa que entonces, a ver, fillo, no sentido de voto, non vamos a votar en contra, non porque estemos en contra de se modificar a RPT, sempre que se modificar a RPT, para que o Concello teña unha plantilla fixa e teña máis, se ve máis estabilidade laboral tamén das persoas que desempeñan as funcións, pois nos parece que non estamos de acordo en que se vai a modificar a planta de arquitecto cando está pendente de realizar unha revisión do plan xeral, e tamén non vemos nese aspecto que se queda corta con respecto ao personal de servicio básico. bueno, sometemos unha votación neste punto, se por favor, por favor, do particular do bloque, o voto de abstención en contra, en contra do proceso de lista. Moi ben, pasamos ao punto 7, que é a expediente de contratación e modificación de contratos de servicio de residuos urbanos. Bueno, no punto 7, o que se trae que é a modificación do contrato, neste caso da empresa que ten a Río do Lixo, é a implantación do contenedor marrón, bueno, neste caso nas zonas, digamos, urbanas ou semi-urbanas, a implantación deste servicio. Entonces, bueno, pois, hai que, como están costas maiores, pois hai que tener a modificar, porque ademais no seu día ese contrato foi adjudicado por pleno, pois calquera tipo de modificación ou ampliación do contrato ou prórrogas ten que pasar neste caso pois, polo órgano que foi o que seu día contratou, que foi o pleno. E, bueno, non ten moito máis que ver, é a implantación deste novo contenedor, do quinto contenedor, a ver esperemos como funciona, este contenedor vai somente ser para materia, neste caso, orgánica, vai con o tema dunha chave. A ver, nós pensamos que onde máis demanda vai verder, vai ser neste caso no centro de hostelería, non vai ser porque os que máis generan desperdicio o resto, neste caso, de comida. Pero, bueno, tamén se vai pillar con unha rúa, ou incluso alguna entidade, perdón, alguna comunidade de propietarios de un edificio que utilizan, pois tamén van ter a súa disposición. É un deber. Nos implantes de servicio nos vai saber moi ben como vai o seu funcionamento. Preguntouse máis ou menos en uns sitios que ten instalado, tampouco non son moitos, pero ten instalado, non funciona ben, outros non tan ben. Bueno, a ver, aquí, unha vez que se empeza a camiñar, é como realmente se ve cando se marca o paso. Entón, hai que modificar este contrato incrementando pois, ese coste que ten, que non sei canto é verdade, canto é o coste de limite, son, son 14, 15 mil euros ao ano. É o que incrementa a implantación, o coste no servicio da implantación neste caso, deste quinto contenedor. Vostedes? Bueno, vamos a ver, o contrato, este punto está relacionado co siguiente. Sí. O contrato vencía este ano, ben? Sí. É verdade que O ano seguro que hai que chegar a unha licitación. ten dereito a prórroga. Sí. Resulta que ahora se vai implementar o contenedor amarillo, ou a marrón, que nos parece ben, 50 puntos máis, me parece que non con 50 puntos máis, e iso ten un custo, pois o ideal, desde o noso punto de vista, podemos estar equivocados, sería, unha vez que se implementa unha revisión de carta, porque non se ten un situativo, non nos parece lógico que unha persona de pastor pare o mismo motivo que unha persona que vive, que reside aquí no Pedrouco, porque no Pedrouco ten a recollida diaria en pastor ou outra parroquia, non trate na non días así. Entón, tampouco non me parece a mí lógico
me sinto como primeiro afectado, un vecino que teña un piso turístico que genera un montón de basura moito máis da que non paga o mismo recibo do que estou pagando. Cando ele está aquí quitando un beneficio económico. Non me parece lógico que os locales de hostelería paguen a cantidad de toneladas de residuos que genera o Camino de Santiago, generan residuos, pero tamén generan ingresos. Paguen esa cantidad ridícula no tema de recollida de basuras. E despois, con relación á empresa, mira, a outra empresa é certo que tiñamos un montón de queixas, pero máis bien era por servicio do camión. Esta empresa, eu estou vendo os contenedores aquí na arca, tamén deixa moito de desear. Moito de desear. A mitad dos contenedores están sin tapa. Non sei se pasa as tapas, se non as repoñen, non sei, porque están sin tapa. Despois a recollida no núcleo urbano, bueno, bastante que desexar deixa. Algúns días, mas agora que hai unha recollida, cando estaba as tranxías, veñen o camión, non sei se a mellor hora, 2 da tarde, ás 3, non sei se a mellor hora é a imagen que estamos dando de cara ao exterior e a mellor imagen que se pode dar como concello. Pero bueno, entonces, nos, polo que apostamos, xa que o contrato vence agora, que vencía agora en novembro, se non recordo, pois modificar a ordenanza e sacar unha nova licitación porque a empresa concesionaria vai ter que prestar un servicio a maiores. E este incremento, se revisaran as tasas xa estaba amortizado o novo ingreso que iban facer esa xente que está pagando, ou esos interesados que están pagando moi pouco polo recibo do lixo. Entón, isto era o que apostábamos non por modificar o contrato, ir por encima, modificar o contrato, e prorrogamos o contrato un ano máis á empresa. O sea, que hai un incremento que vostede e aproveitamos o contrato, non vamos a facer uso da prórroga e vamos a sacar unha nova licitación. Porque basicamente escoitamos as empresas e sempre as empresas poden propoñer melloras como servicio de recollida, cando se pode facer un estudio moito máis extraordinario, e non facer as cousas desta maneira. Bueno, como vostede xa entrou no punto 8, mano 7, eu xa acho que podemos debater os dois puntos, porque entrou no seu punto da prórroga, cando estamos no primeiro punto de aumentar. Pois eu tamén se vou contestar os puntos seguidos, e estamos de acordo xa, porque tendo os puntos de votación. Porque non habrá que ter relación con porque vostede, vejo que incluso bateu máis das comunicacións, pero primeiro. Vamos a ver, nós coincidimos plenamente con vostede que hai que subir as tarifas, porque moitas veces sabemos que incluso a suba que tuvo o Sogame e moito máis, o servicio neste caso económicamente é dificultario. Para termos sincero, vostede sabe con min que entre isto do que digo vostede, que tamén coincidimos que onde se recolle 2 veces hai que ter unha tasa máis alta que onde se recolle unha vez. A hostelería ten unha tasa moito máis alta, que se agora mesmo non recordo, pero creo que son 100 e pico euros ao ano, cando un vecino ten 70. Bueno, estou falando de memoria posible do que non se acuerda. Eu non teña que estar ni ordenanza adiante, pero estamos de acordo. Pero todo iso non se fai nin ben nin dous, porque hai que fazer estudios económicos financeiros, hai que mirar os custes, hai que mirar todos. Entonces, o ano, a idea, efectivamente, é sacar outra vez, licitar o novo contrato, xa con esa nova ordenanza fiscal, no caso deste caso da recollida de lixo, con eses parámetros que digo vostede todo. Unha recolle 2 veces, pagar máis que recolle unha. A hostelería subille o tema, que tamén ao mellor temos estudiado o tema, ao mellor tamén da ordenanza do tema das terrazas. Nos os hosteleiros tamén a teñen gratis, e vemos que alguna terraza factura máis da terraza que por factura dentro do establecemento. Entón, ao mellor tamén hai que falar algo tamén disso. Pero, bueno, tampouco quero decir que non podemos agora, no que nos queda de ano, facer un estudio de presa correndo en vez de mirar máis ou menos o tipo de reajustes xerales e tal, bueno. Entón, foi a idea de prorrogar este contrato un ano, pero como moito, prorrogar o ano é abuso. E mentre non ese ano, pois, facer neste caso, os estudios e facer esas comprobacións, como vostede di, que nós contemos plenamente con esas apreciacións que vostede está a decir aquí, porque, bueno, vemos que, claro, os concellos ben pagan menos, pero outros tamén doblan o recibo, neste caso, que lle estamos a pasar a cada veciño pola recollida do lixo. Entón, un pouco de fazer a prova de un ano, que ainda que o contrato foi por 2 máis 1 máis 1 máis 1, é dicir que solamente vai ser a prova de 1, non vai ser 1 máis 1 máis 1, vai ser 1. E neste ano que damos a prova, facer todos os estudios que vostede di, e sobre todo o principal que é o estudio económico financeiro para saber o costo do servicio
en canto hai que incrementar as tasas, porque tampouco se gastamos 10 non vamos a intentar recaudar 15, tenemos que recaudar 10 ou 10,5, pero temos que ver o coste realmente do servicio con todo isto que está. No tema que me di vostede das queixas desta empresa contra todos os políticos, é verdade, non é por quitar e tal. A primeira queixa que tiña para mí non é que vostede acaba de estar aquí. E mira que hai veciños aquí, Ao menos non queixo, porque eu só vou cristiano, pero eu xa en casa me teño contenedor e pago 3 claro, por teléfono, pagas porque pagas por un negocio, e vais para casa. Teño un contenedor pequeno, todo roto, sin tapa, e para levar ingresos no pero ainda non sou roto. Luís, dentro de nada, minha culpa que non te dixeche nada. A empresa que fai o servicio tamén é necesaria. Os pequenos den conta sus quedan que conta os pequenos na man. De verdade, tengo que máis, porque os pequenos non vanían servir de lingua. Non te preocupes, que non pasamos, eu dixo o servicio, que vemos nada. Pero quero dicir o que digo, pequeno non é, pero de queixa. Eu, a verdade, é a primeira que teño. Non sei, eu via que antes tiñamos queixas non ao día. Había días que entraban a 10, a 2, a 12 queixas reclamando, non me recolleron, pasou por aquí non parou, isto non leva 15 sen recoller, todo este tipo de queixas. Eu non é por nin quitar de ferro un, nin botarlle, neste caso, pois gasolina a outro. Eu quero dicir que desde que estamos a traballar, queixas non vamos máis. Eso non, as incidencias na recolleu, que eu coño dinero abaixo, e cando salga para un digo que está no teléfono, estou máis que por eso. O das tapas, pois sí que preguntaría, pero que o motivo están sin tapas. Pois sí que non sei, cada motivo tan. Pero a primeira queixa de que o servicio funciona mal, que teño, é que vostede acaba de manifestar agora para uns minutos. Mire, Bueno, non de acordo tendo os puntos que sí. por parte do grupo, mire, iso o compañero que se diz, non é sempre o seu negocio, que basura pode generar. E a tarifa que está outros negocios que xenera moita máis tonelada de basura, paga a mesma cantidad. É un negocio dunha ferretería, porque eu teño moito negocio onde vivo moi cercanos e xeneran moito cartón, están pagando por eso a necesidade de modificar a ordenanza reguladora das tasas. O problema que E tiñamos pensado, neste punto, tiñamos pensado votar en contra, que se compromete para o ano, non prorrogar, porque o estudio, vamos a prorrogar que me probar un ano. Vai prorrogar, se non se estudo o punto, non tal con 7,8, non se sentido de voto vai estar a función. Iso tiñamos a idea de votar, pero bueno, que se compromete a que para o ano vai ter ese estudio económico, non se van a dar máis prórrogas, e non só mirando polo tema da recollida, senón con un ánimo de modificar a tasa. Non, estou dicindo para que os servicios pagan en función do que acaba de dicir, eu non escollo, digo mal. Estou dicindo que, como dele, con nova organización, hai que facer un estudio económico financiero. Este estudio ten que ir en función das tasas. Entón, se recaudamos máis tasa, e nun sitio se recolle máis de outro menos, hai que baixar, non vai menos, hai que facer. Eso hai que fazer un estudio económico. Non se pode fazer así, a este poñemos 7, hai que poñemos 14. Non, temos que facer o estudio tal. O caso que pasa con San Luís, pasa xa moitos máis, que teña un tipo de negocio que teña, onde teña un negocio no baixo, da casa e venda arriba. E pasa un recibo, que vos tampouco non vexo do máis, pasa un recibo por negocio e outro por vivenda. Entón, xuntas os dous. E por iso pagan esa diferencia. Que moitas veces a basura que se genera aí é a vivenda, porque o negocio 4 papéis que pode ter ali dentro da cousa. Pero pasa iso, pasaba ya algún tipo, que sei, unha oficina, e ten a oficina no baixo e a vivenda na planta primeira da casa. Ten dos recibos de lixo. Unha polo baixo do negocio e outro por vivenda. Neste caso tamén non sei que idear. Pero, bueno, agradezo que a miña explicación eu comenté por o cambio de voto do noso grupo. Entón, pasamos a votación dos dous puntos 8 e 9, 7 e 8, perdón, entendo que votos a favor do PP e do Bloque, a extensión neste caso do PSOE. Nen voto en contra. Perfecto, pasamos ao punto 9, que é expediente de crédito, o 923, extraordinario de suplemento. Bueno, dos puntos ordinarios antes do control das novas preguntas é isto que digo. A ver, o que traemos neste caso, este expediente de crédito, vai explicar agora Chelo, dentro de un momento, máis que nada é porque hasta agora está aberta o tema digamos, o tema da regla de fiscal, neste caso a regla de gasto, que están suspendidos. É dicir, que só dixen cando fixemos o outro modificación, no outro remanente, que, bueno, pois,
Unha cousa que fixo ben o goberno que está foi, neste caso, abrir esa man para que as administracións poderan tirar deses cartos que tiñan aí nos bancos como fora case unha cuenta a plazo fijo. Entonces, abreu para que, neste caso, se poderan quedar suspendidas penas rodadas. Pero, se está rumoreando, se está falando, se case vai ser certo, que por ano este tema desaparece e nos próximos anos sí que efectivamente vai haber outra vez que dar conta e cumprir os temas de regra de gasto. Solamente vai, neste caso, vai se poder, neste caso, para aqueles tipos de gasto que sean investimentos e financiamentos sostidos. Entón, bueno, pois, aparte que hai necesidades, pois traes este expediente de dereito para temas que hai por aí pendentes de facer, podemos sacar adiante con este caso remanente que temos de Sarina, que deixamos algún, porque, bueno, hai algúns cousas tamén comprometidas, pero poder, neste caso, gastar. Non sei a que lo vamos outra vez, é que non vai quedar aí outra vez bloqueado nas entidades, neste caso, bancarias. Así que, Chelo, ten a palabra para explicar un pouco máis amplio que a mí, porque eu non entrei no número, solamente entrei no detalle do expediente. As memorias e subidas. Pero depois un pouco, sabíamos que dada de remanente de tesorería para gastos xerais 1.750.282,10. Fixo un expediente de incorporación de remanentes as obras que quedaron no ano pasado. Bueno, era obligatorio, pois estaban comprometidas ou eran gastos de financiamento afectado e gastaron 767.866,50 euros. Por lo tanto, dispoñemos agora para gastos xerais, dispoñemos de un remanente de 1.382.436,70. Gástase con este expediente, como xa poderon comprobar, 1.900.000 ainda está quedando un remanente de tesorería de 484.320,46. Sí, xusto. Cousa que é bastante cómoda, porque a veces temos que adiantar facturas de proveedores de moitas subvencións que financian servizos e que ten obras que é importante. É importante ter un sistema permanente e podemos ver iso así. Bueno, xa vistes que se vai gastar en relación ás obras ou que teñas que hacer, pois informe o alcalde, e se temos alguna dúbida en canto aos aspectos técnicos ou eso, pois preguntar. Non me interesa nada. Eu vou a pedir, que sería no capítulo dos novos para a próxima vez, pero vamos ter unha botella de agua, porque tanto falarse e se cae un pouco a boca. Bueno, Está bien un poquinho de ser, para que nos seguimos aí con usar, está bien, podes que querer, bueno, vamos a ver, efectivamente, vemos que hai unha... Debe estar unha vez tamén por unha cerveza que estou pintado. Vemos que hai unha modificación de crédito con cargo remanente, non? Que pagamos casi 900.000 euros. Nos, mirando as memorias, vemos que se van a condicionar 25 kilómetros de pistas forestales. Pero na memoria non nos figura onde están localizadas esos 25 kilómetros. Queríamos saber unhas preguntas, entón, máis ou menos, porque non figura na memoria, vais a ampliar a rede de abastecemento de agua potable, que nos parece ben, na parroquia de Gustavo, Branca, María de Castrovito, Pastor de la Bandeira. Non vai a demanda, vai sacar da demanda. Entón, aí sí que figura na memoria, os gustanos, vanse conservar tamén a melloras, conserva melloras 10 kilómetros de pistas, bueno, da rede viaria do Consello. Mas un sobre ancho, a pista que vai de Granada, na Torre intermunicipal da Rúa, que ten 1 kilómetro. Tampouco non figura, non sabemos esos 10 kilómetros onde van ser estes aportes. Despois hai unha inversión importante tamén na escola infantil de Ramiro, na de Gustavo. Sí, que nos parecería que votamos en parte que non se, unha vez que se reforme esa escola, porque vista as fotos, en boa falta, vista as fotos que aparecen na memoria, porque non se acondiciona a vivenda para arriba, para a vivenda social, para que o Concello do Pino pois pon
teña a disposición, se fora necesario, vivienda social. Se se vai a modificar un inmueble, pois aproveitar, facer unha inversión un pouco máis elevada e, se hai unha familia vulnerable, unha muller proito da violencia de xénero que non teña dentro, que o Concello pois pode, a través dos servicios sociais, darlle a resposta inmediata e ter unha vivienda social. Ojalá que nunca pase, pero nunca está de máis dispoñer deste servicio. Despois que tamén nos chama un pouco a atención estes 30.000 euros que se van para o capítulo espectaculares e distribución. Quizá eso explico eu. Está, pois, por exemplo, unha das cousas que está aí é a festa, a Feira Celta. Este ano fixe un contrato por 16.000 euros, un contrato único. O ano pasado eran actuacións pequeniñas de pois, onde festería 400 euros, que sei, facer sollas, que non son sollas, contratos pequeniños que ao mellor pois non se tuvo en contra da partida de contratos, fixo con gasto a gastos culturais, a 2.26.06. Bueno, o que sei, que agora sei de memoria, pero entón, esa é unha parte. Outra parte, que cada vez fanse máis contratos incluso para gastos así pequenos. Fixeronse contratos para seguir actuacións musicais que se meteron na partida de contratos. Bueno, pois a partida de militares. É unha partida que neste caso Non significa que se vai a ir é unha partida que Chelo pideu máis ou menos ter esa cantidad de cartos para tal. Bueno, pois mira, tampouco vamos agora. Se estamos de 30.000 euros ao resto das obras non pasa nada, pois ten ese colchón aí polo teméis. Claro que se regularice, se conecta a Foi a única partida que neste caso non participaba neste caso. Foi un pouco eso. Foi un pouco eso. As outras partidas, vamos a ver, efectivamente, a ver, os proxectos van a facer detallados ao 100% agora, pero nervioso un pouco máis a ver do que se recollo de Poxou, no meu a parroquia teño máis ou menos 1 km de pistas moi festiadas. Isto non quer decir que as pistas forestadas non reladas todas desde o principio ao final, non. Isto vai ser actuacións, ao mellor de unha pista de 500 metros, sobre todo, nem onde fixo ese estrago que fixo pasado as temporadas. Hai pistas que están empeixadas e hai que non pasan todo o terreno por elas. Entón, nesas pistas é onde se vai actuar, é dicir, perfilar neste caso, a traza da pista é o seu fin. Entón, agora, é cando realmente se vai, pois, ao mellor que dixo, eu na miña parroquia teño máis ou menos 1 km, pois ao mellor son 800 metros, por 1 km. Entón, agora vas a ter memorias exactamente marcando o punto concreto da actuación co seu importe correspondente. Entón, foi un pouco, pois, non daba tempo, neste caso, a facer os proxectos tan detallados. Entón, dixo, pois, con 25 km, pois, parece que é suficiente, porque se fará o día. Eu contar terei mal 3 km, Borja de Sangre, nós teremos 2, Ferreiros, teremos 3, bueno, pois agora cando mellor hai que detallar, en vez de ser 25, ao mellor son 26, pois son 24, 23, foi un pouco eso, o detallar. O das aulas, que decíamos vostede, é neste caso, onde hai agora as solicitudes das demandas das aulas, das solicitudes que hai contra a empresa, pois hai que fazer prolongacións da rede, e foi o que se mete agora aquí. E o que di da escola do Gonzalo, claro, pero é que o que imos agora é a coberta e a parte de baixo está. E iso que di das vivendas, efectivamente falouse, pero estamos pendentes que salen as axudas, que salen da axuda todos os anos, para que as vivendas, ao mellor unha para dúas, ao mellor dan para unha, pero que solicitar aí, pero unha vez que temos a coberta ben arreglada, e o baixo, pois o que decir é arreglar o interior desa vivenda que estamos pensando un pouco no que decía vostede, que mellor que non paga falta, pero se calquera familia vulnerable necesita unha vivenda temporalmente, pois podese meter en esas vivendas de aí. Pero o que cubra por isto, remate, é a necesidade de, o que é decir, as dúas locales que están ao baixo, que están neste caso pois ocupados polos nenos e nenas que van aí ao tema da escola, e a coberta é máis o elemento exterior.
quedan pendientes das obras de vivendas que na primeira línea de axudas que saia neste caso por parte da Consellería, pois solicitaremos para ver se nos poden facer cargo desse tipo de obra. Sí, supoño que o tema do alumiado, a partir O alumiado, porque do alumiado, resulta que, bueno, cambiamos todo o LED, cambious que prácticamente estaba 99% cambiado, pero detectouse que hai moito, digamos, cable que é do hai 30 anos, 20 anos, e ese cable non ten a densidade que ten que ter agora. Entón, está, incluso, moitos lugares están fallando, é porque ese cable chegou a temperatura tal, entón, saltan os automáticos nos cuadros. E tamén hai algún cuadro que xa cumpre daquela maneira. Entón, vai ser, por este caso, cambiar bastantes kilómetros deste cable, que, bueno, xa digo, nos outros sitios supera os 25 anos ese tipo de cable. E a dos cuadros tamén. E despois, bueno, non vai a máis nada. Ese remanente que vi que ainda queda aí, eses 500 e pico mil euros hasta que tira chelo, hai algunha obra que vai a fazer a aportación, que vai haber, e temos que tirar tamén ter algo de colchón para poder fazer frente a esas aportacións. E iso é un pouco que se trae aquí este expediente de novo, de expediente de crédito para a aprobación do Última pregunta deste aquí. Con respecto ás escolas infantil, non quero claro, que non a carpintería metálica, a carpintería de hormiga vai ser cambiando. A dormir, a lo que empecé a dormir non ten. Aí ten ventanas de fibrocemento. Entón, se vai abrir, son dúas ventanas, non, para abrir as dúas ventanas que piden unha profesora, porque as ventanas son fijas. Son ventanas de cuadros. Entón, piden que se metan dúas ventanas de dormir para poderlas, de aí abaixo, poderlas abrir, porque as ventanas son todas fijas. A única maneira de integrar aí é romper o cristal, entón, meterse e der un profesora que se meteran dúas ventanas con cada local para tal, é o que fai realmente a carpintería de dormir. Bueno, sometemos toda a aprobación deste pleno, votos a favor. Gracias e por unanimidade de todos os presentes. Bueno, pasamos agora xa a todo o control. Hai robos, non sei, hai preguntas. Entón, as preguntas que queríamos ver son as dos profesores, que vejo máis preguntas. Entón, para a lectura das mesmas. Mira, a primeira pregunta, preguntamos, a ver que revisamos os efeitos, hai unha partida que atende a un pago de 3.388 euros pola limpeza da maleza na zona do Burgo, onde se está levantando esa obra que estuvo tanto tempo paralizada. Claro, non vimos isto como se contrato, había un contrato menor, que procedimento se dio, que non vimos nada en ningún decreto, e agora fico esta factura aí, como se levou a cabo esta contratación. Sí, que non pasa a entrega, pois que voy a pode por único non darse en outro medio. Porque, a ver, eu se lle dixen en alguma xilomana. Vostede fai onde están as cuentas, nas concreta máis, e a verdade que hai que se casa de Vigo para saber o que é vostede contar unha pregunta. Tamén se pon. Limpeza da maleza do Burgo contratada na área onde a área foi. Pero agora, limpeza na área do Burgo, maleza na zona do Burgo, pois si, sabe o Camiño de Santiago, se é como tal que non. Eu pido, por favor, se pode, que concrete un pouco máis as preguntas, porque ao final están as cuentas. Eu non sei todos, as que non pode contestar, contestarei agora, se non teremos por escrito, como é o documento, eu non sei se non pode contestar agora, estou contando porque sí que resulta, é un tema moi concreto, é un tema onde efectivamente o que se estaba limpando unha parte dunha empresa, pero hai unha parte que corresponde ao promotor da obra, da limpeza, que me parece unha obra bastante elevada. Todo iso que se me digo aí, eu non sei ningún costo, ningún problema, todo o que digo aí é o que está sabido todo o Concello, que é toda a organización que hai a zona verde, todo o que digo aí, que son bastantes metros cuadrados. En algún sitio que estaba, bueno, pois a maleza era considerable, a altura que tiña, pero aí da parte da zona verde a presa non ten parte ningún, está asociado ao Concello. Entón, que procedimento se siguió para? Bueno, se direi cando é. Agora pasa para o segundo. Portanto, máis, por onde disciplina urbanística do que eu disciplina urbanística, non sei. Agora vou aclarar que
que leva moito máis anos que mí, Sí, pero ser no caso de María Consuelo, Sí, ou claro. Mar, Non é que ou aquí Borja, pois son recién chegados, entonces non saben destes asuntos. Pero este asunto do que vou a falar eu, o asunto da disciplina urbanística, o tema é seu, sabemos bastante. Eu que lle pregunto é quen leva a disciplina urbanística, porque o urbanismo depende de usted. Sí. E sabe por que lle pregunto quen leva a disciplina urbanística? Porque, mire, colocáronse uns cartéis nunha asociación Mineiros Touro Pico, colocáronse en agosto do ano 2021. Este señor, eu presentei un escrito a ver se esa empresa pagara as tasas. O Concello abriu un expediente e dou un permiso desde mar do ano 2022 de 16 meses, é dicir, que venceu. Os carteles siguen aí. Porque non se lle fai un requerimento a esa empresa despois de 2 meses, porque xa lle condenou Pois vostede declara un pouco máis aquí, eu sempre que resposta por aquí, hoxe. E así, pois, veio de cando, pois o expediente me como está. E nada non dudo que tantas que está vostede Eu andando. estou igual formulando as preguntas, non estou dicindo que máis aquí nas Despois, segunda pregunta. Instalouse un aparcadoiro, que o seu grupo é moi beligerante con este asunto no Concello de Santiago, é normal que o siga. E non está moi claro, instalouse un aparcadoiro, unha parcela, un aparcadoiro, que ten que ver cunha empresa que aparca os vehículos cando a xente se vai no aeroporto e deixa aí no venado. Ben, sabemos todos unha finca ao lado da carpintería Carreira. Esta empresa solicitou permiso aquí o 12 de maio, pero en Semana Santa xa tuvo os coches apagados. Tuvo os coches. O Concello respondeulle que tiña que presentar un plan de avaliación ambiental, un plan de infraestructuras, e dille que se absteña de facer calquer tipo de actividade. A empresa seguiu operando. Por iso eu pregunto, quen leva a disciplina urbanística? Porque se dicimos a empresa que non pode operar porque non pode dar Pero se respondo eu que leva a Santiago, que levan construído 3 anos na General da Lavacolla, e ao lado da quen leva a disciplina en Santiago, ainda están curioso ese. Xa sei que eu se vin os coches aí, e dixen, se é o mellor do velho que ten que retirar os coches, que busca por o velho da finca, non o velho dos coches. Eu non quero decir que teñen que retirar os coches, eu quero decir que se quere, como diría o técnico no seu informe, se quere exercer esa actividade, terá que pagar as tasas, terá que ter todo en regla. Pode ser, oye, non, como me poñen problemas en Santiago, vou para o Pino que non me poñen ideas. É o seu que non queremos nós. Despois tamén hai outro decreto, na pregunta 3, Na 4. na 3. Hai un decreto do que unhas costas procesais por inactividade do Concello debido ao 2053. A ver tamén se nos poden responder no próximo pleno sobre un procedimento ordinario 193/2021. E despois a cuarta pregunta, segunda edición da Fiesta da Familia celebrada o 9 de setembro na área recreativa da Montana. Miren, en dito evento, non fomos ese evento, pero si que observamos a fotos onde a cativada pudo disfrutar de xogos tradicionais, xogadores, disfrutar, e tamén vimos que nos chamou a atención que había unha mesa repleta de alcohol. Botellas de capique, de vermú, de viño. Entón, nos preguntamos se é unha boa imaxe fomentar indirectamente o uso do alcohol nunha festa que está destinada para as familias onde os principais beneficiarios ou que máis teñen que votar son os nenos, ter unha mesa, non era unha barra, era unha mesa, vese nas súas fotos que están rodadas porque un montón se vivo nas condicións chamou bastante atención. Ali viese, non quero dar marcas, pero bueno, había con capique, había xinebra, había de todo. Entón, que nos chama a atención por que ou a que se debe que se colocara esa mesa, se era unha barra libre para os asistentes, aquele... Esa festa, que contestar igual contigo, eu quero contestar, vamos, esa festa empezou o ano pasado, e vostede sabe como a mí, porque creo que esta pregunta que estará moito rico, porque nem gastamos aquí a nada de balón, nos vamos a un neno a beber alcohol. A ver, esa festa sabe que todo o mundo ali a mediodía leva a súa comida, e leva a súa comida como un grupeiro. Entón,
pide a bebida, pois pide o que vai antes de comer, pide o vermú, pero non pide po neno, pide po pai, ou po acompañante do pai, o tío, o abuelo, o primo, o sobrinho que sea. E despois vai a comer e tamén se sirven as comidas. Se viño con calquera comida que estou seguro que calquera evento que hai, que vostede vai con unha mina e no Brán, de romería campestre, hai bebida por canto burra do campo. É máis hai noite. Foi polo que entrou un chiquinito. A ver, só sabemos, pero o contido está preguntando que era Curucuí. Non quero dicir que a provocar se queda colocou. Entón, sabemos que nas romerías de Braga, que é a romería campestre, hai bebida en canta sin hai do campo. Dentro do chiringuito, encima da barra do chiringuito, e moitas veces incluso pousadas por ali nos pés dos árboles. E tampouco non pasan todas. Isto, pois é por vai xente maior, e se usted vai cos seus nenos, ou se vai a súa filla, usted pode tomar un vinho de cerveza, pero non vai querer vinho de cerveza para a filla. No, pero eso non estou dicindo eso. Estaba na mesa, por qué? Porque non tiña o que puxo a pulpería, non tiña que dar derecho para dizer que o chiringuito da barra é no outro ferro, porque esa mesma carpa, ese todo tal, é a que está ao día seguinte da festa espacial da pastora. Entonces, o tema de que estea encima dunha mesa, pois é porque o que tirou o chiringuito non lle trouxe. Entón, tuvo que improvisar dunha mesa facendo de barra. Pero ningún, eso pode xogar a sobre todo día, ningún neno meteu... Mas non estou preguntando. Para mí era barra libre. Non era É barra libre tampouco, non pasa. Claro, é do chiringuito, é do pulpeiro. Sí, eu pregunto. Do pulpeiro. Primeira barra, No, e bueno, a barra, o que é que lle pagaba? É como calquera festa que vostede sabe no meu camino, calquera festa que bueno, si chama a atención, para mí acaba de explicacións, que a mí, el portero non chegou a barra, que estea aquí nunha mesa, porque parece que chegou a explicación de calquera. Bueno, nem o menor tal. A última pregunta, xera. Eu tiña gastado no café todo que era pagado. Bueno, se deixe ese tío. A última pregunta, DPI Camiño de Santiago. Eu quería saber, queríamos saber se por que intervencións se levaron a cabo durante as vacacións estivales por parte de calquera administración, tanto local como a administración autonómica no Concello de Pino. Se non me podo responder hoxe, por responde sin problema ningún. Que son, nós formulamos as preguntas, non queremos decir que nós xa sabemos que usted ten en potestad para responder as cousas, que non é sigue Non, exactamente. entonces non dar a outra a ser. Non hai máis, se ten aquí unha compañía das, non? Non, hai un concepto que me Santiago 6. Non, pero sería aquí. Non, a 6, A 6, entón... A 5 a limpeza de un masa forestal, terreno destinado ao período de caldo. A 6. bueno, sí, exactamente. Entón, a ver, uns todos coitei así, cada deixo do colexio, cada coisa. A do colexio é que actuacións e intervencións se levaron a cabo durante as vacacións estivales porque TPI Camiño de Santiago por parte da administración local e por parte da administración autonómica. Estaba centrando na pregunta 6 que estaba para a biomasa. E despois, o tema da biomasa, queremos tamén saber se o Concello do Pino, o actual propietario dos predios, das parcelas, se fixo algún requerimento con o tema da xestión da biomasa forestal, de sustentabilidade. Vale. Solamente esas... Moi ben, bueno, pois que te trate que usted te foi no caso que da festa da familia, non me podo contestar porque, bueno, a disciplina urbanística é do da menada, si, está como está metiendo o seguimiento, pero... Por agradece que se pode, pois que se interese pois a dirección de dineiros do objetivo. Vale, pois non hai algún máis, non? Algún rol? Sí, quería hacer unha pregunta. Este ano non hai contrato de limpeza para pistas forestais? Non hai? Non está a cabo un contrato para limpeza forestais? Tomás, polo menos ten budillos limpados, pero non solamente budillos, pero ten budillos, están para retomar a justicia. Estuvo traballando hasta agora pararon estes días e volven a... Non sei que pasou unha máquina, que non foi a máquina, depois van un outro tipo de máquina que tritura a misma, non sei, van ter unha máquina que creo que non fai falta que vayan a echar o trator, non sei como é, para o tipo de maleta, porque a maleta a que estaba, que empezaron con ela, parece ser que non lle daba levar a máquina a tipo de rotor. Entón, van a volver a retomar esa... Cuando non tiña ese valor. E o campo do Fútbol Gameiro vai se botar a andar, vai andar así... Campo do Fútbol Gameiro vai haber sorpresa de pronto e seguro as contarei con ese campo.
a ver se podíamos lá. Agora, non quero adelantar nada porque non é fácil ver o tema de, pero vai haber sorpresa, non digo agora. Claro, sí que vai se dar uso ao campo, porque se non estamos os cartos, que hablemos a ver aos equipos actuales que están aquí, non queren un campo de verdade natural, prefieren a sintética, bueno, pois ao claro de diante dos lados, non? Se non gastamos ir case 70 euros gastou no césped botando o césped, non? Pero van a nadar y van a hacer nada. Nada. Entonces, hai que dar un tipo de uso, vai ser uso do deporte, pero non vai ser ao mellor con estes equipos, vai ser outros equipos xa que incluso non ao final non volvemos a ter o que tiñamos fai agora. Máis preguntas? Non? Pois, contamos. Sí. Agua, Bueno. Agua por ese lado, porque aquí creo que pide 5 de carne.